aquí para celebrar as xornadas de Ciencia e Tecnoloxía. A miña compañeira Alba ten un discurso preparado e lle paso a palabra. Hola, bos días, son Alba Rodríguez, de sexto de Educación Primaria. Hoxe día 20 de xuño estamos aquí reunidos para inaugurar as xornadas de Ciencia e Tecnoloxía. Como sabedes, eu son a presidenta do Consello dos Nenos. Estou aquí en representación de todos os alumnos do cole. Como poderedes recordar, o ano pasado xa elixíamos que o proxecto deste curso ia tratar sobre ciencia e tecnoloxía. Estes 2 anos estivemos en cada clase facendo fichas sobre este tema, experimentos, andivemos con robots. Grazas a isto aprendimos moitísimas cousas sobre o noso arredor, como funcionan os aparellos electrónicos. Como aprendimos tanto, pensamos que sería señal compartir todas estas cousas cos compañeros de todo o cole. Entón, cada clase reuniu esas cousas que aprendeu e organizou uns postos para ensinarlles aos compañeros de todo o cole. Tamén decidimos invitar aos pais para que poidesen gozar dos nosos aprendizaxes. Durante esta mañá haberá postos por todo o patio do cole. Os alumnos do cole estaremos repartidos por todos os postos e nos iremos turnando. Mentres os que non están no posto estarán vendo o resto dos stands. Logo virán os pais e temos que explicarlles o que fixemos, como fixemos e como funciona. Esperemos que vos guste esta xornada de Ciencia e Tecnoloxía.